Bueno, amigos, un saúdo para En Serie. Seguide En Serie, recordade, En Serie. Dicen En Serie, saúdos. E agora vos deixo con un da familia. Xa pola cara vedes darvos de conta que procedemos da mesma rama xenética. Pola xenética, que se di en galego. O do buzón. Aí vos de queda. A ver se sacades parecido. Ola, amigos. Estou diante dun buzón. Sei que existen, pero, como comprenderedes, eu sou un cartiro da vella escola. Eu estou no bar e a xente que teña unha carta que veña a buscar ali. Porque así non hai posibilidade de extravío. Ademais, como sabedes, eu teño a sana costume de ler a correspondencia para non levar malas novas a ninguén. En Lameiro hai varios buzóns, disque, non se contan. E outra cousa, en Lameiro que si hai varios cans. E como sabedes, o galego é moito ter o can ceibo. E, por suposto, ensáñase sempre ca raza do carteiro. Menos mal que son un gran profesional de correos e sabedes que estou preparado para calquer cousa. Xa sabedes, se queredes correo, non mo pidades a min.